Faltan 23 días para que comecen as festas da Estrada e xa sabemos como van ser. Boas tardes, señoras e señores. Comezamos unha nova edición do Xornal Semanal e facémolo falando da operación antidroga que contamos a semana pasada. E é que 3 dos 4 detidos quedaron en liberdade. Un deles foi o propio día da detención. A persoa restante quedou en prisión debido a que ten unha causa pendente por un delito anterior. Esta detención foi posible grazas ao aviso dos veciños, e é que era unha zona de constante paso de persoas. A Garda Civil puido confirmar que desas vivendas saían persoas que eran coñecidas por ser drogodependentes. Na operación incautáronse 2,53 gramos de cocaína, 102,5 gramos de cannabis, 720 euros en efectivo, 2 básculas de precisión e 2 libretas relacionadas coa contabilidade das ventas, nas que aparecían nombres e apodos con cantidades de cartos ou gramos de sustancias. Esta semana publicouse no BOE a exposición pública de varios proxectos eólicos, dos cales 2 afectan os montes da Estrada. En concreto, afectan aos das parroquias de Saucedo, Liripio, Codeseda e Olives. Algúns dos aeroxeradores prevese que se instalen preto da zona na que está o banco de ferraduras. E este venres desveláronse os detalles das festas do San Paio. Este ano ademais trae consigo un récord de días, un récord de actividades. Vamos a empezar este ano, empezamos o 21 de xunio o alumbrado. O alumbrado vámoslo encender para dar a salida da carreira nocturna como o ano pasado. O día 24 vai ser o día do neno. E digamos que realmente cando empezamos cas festas é o día 25. Despois empezaremos xa ese día xa ca sesión vermú. E tamén a partir das 5 da tarde pois temos unha exhibición da Escola de Solodán e Estradán. Para terminar o día pois temos a verbena, que as orquestas ese día pois estarán Cinema e Tequila. E pois o día 26 empezarán o campeonato de fútbol de 3x3 na Alameda, que acompañaranos a bailar hasta a iglesia, igual que a banda dos Colibantes. Temos a misa e despois a procesión de San Paio. Aquí temos unha cosa especial este ano na procesión. A procesión van nos acompañar así como 80 ou 90 policías locales da Academia, pois un concerto de camiñantes e cantantes. Para terminar, pois tendremos a América. O 27, pois empezamos, como sempre, cas charangas e cas bombas. Baloncesto pola tarde, pois tendremos tamén a Misa do Santísimo, o desfile da Municipal da Estrada levando as autoridades hacia a iglesia, e despois a procesión do Santísimo, unha ruada na estrada con Teques e Teldre e a Pontevella. Para terminar temos a banda de páramos, a última legión e como dominicano. Aquí se cadra temos algún cambio, música tradicional da estrada, os de Barbude, que nos van dar a amenizar todo o día con pasarrúas, con conciertos e todo, na cual están tamén os xestosos de Trazo, o grupo folclórico de Santiago e de Custodios de Portugal, que é o concerto da Big Band Carlos Barroso, pero como un tributo a Fran Sinatra, o concerto de Heredeiro da Cruz. E para terminar este día, pois terminaremos con unha orquesta como é Gran Parte. E así chegamos a terminación de das festas, un concierto ás 22 horas, e feis tamén un concierto do grupo locales Dr. Zeus e Dalia Negra. Mira, depois, bueno, temos, por supuesto, fin de festa cos foagos de artificio na Piñateira, que serán as 12, e despois deso temos a Orquesta Galilea,
Seguindo coas festas, Gonzalo Louzao anunciou que se van aplicar as máximas penalidades posibles á empresa da Festa do Maior. Luis López Bueno comentou que no caso de que a empresa reclame, esta ten todas as posibilidades de gañar. E o vindeiro sábado celebrarase a Feira da Sidra. O 15% dos vasos xa se venderon na preventa. Este mércores será o último día no que haberá preventa e lembren que será pola mañá no Novo Mercado. Xornal da Estrada estará na Feira da Sidra a través do especial xornal semanal que se gravará ali. Nese especial tamén se cubrirá o partido a volta da final autonómica dos play-offs de ascenso no que xogará o Estradense. Lembren que ese partido será o sábado ás 7 da tarde. E nós xa poñemos punto e final a este xornal semanal, facémolo cun resumo da Festa das Palabras. Vémonos a semana que ven. A Festa das Palabras recoñeceu a diferentes alumnos dos centros educativos estradenses polos poemas que escribiron coa palabra pobo e polos textos que redactaron coa palabra pandeireta. De pandeiretas foi o acto, que comezou coa música do Regueiriño de Lamas. Música da que falou Susana Sánchez Arins, a madriña da edición, poeta que lles aconsellou loitar polo que queren e que leu en exclusiva un dos seus últimos poemas. E como de poetas vai parte do evento, ante un público atento recibiron como premio unha flor e un libro cos seus versos. E regresaron os do Regueiriño e as súas pandeiretas. Ao remate da súa actuación, deixamos a un lado os se cantares e bailare e quedámonos coa pandeireta. Que se teñen 3, 5 ou 9 ferreñas, ou 4, 6, 7 ou 8. Que se as ferreñas son industriais, artesáis ou feitas con chapas de cervexa ou que foron feitas cun tipo de madeira ou doutro. Poderíamos dedicarnos a clasificalas, pero os gañadores dos microrelatos subiron polas escaleiras do escenario para recoller o seu premio. Premio tamén recibiron Susana Sánchez, Rosa de Cabanas, a diseñadora do cartel e do libro, e Amalia Goldar, concelleira. Despois convidaron a Amalia Goldar a dicir unhas palabras, e falou, pero non durante moito tempo, e entre unha cousa e outra, en menos dunha hora rematou a Festa das Palabras. Adivinhades como? Con pandeiretas e cunha foto de familia dos premiados.